accidentado con morte encefálica. Consentimento da familia. Coordinación e velocidade de actuación. A conservación conséguese mediante hipotermia a 4 grados centígrados. Bravo mar, e coa súa forza inmorrente, onde nos ha de voltar. O equipo médico debe estar preparado para realizar o trasplante en calquera momento. Un doante pode salvar a vida a moitas persoas. O trasplante é un procedemento complexo, solidario, eficaz e sen alternativas.